Agora a pelota está en riba do tellado do Partido Socialista. Manuel Velo exixe entrar no Executivo Municipal e ter responsabilidades. Di que Boiro necesita un goberno forte e que os 5 edís actuais dos socialistas son insuficientes para sacar adiante o que Boiro necesita. Eu quero poder municipal. Actualmente non teño. E iso é o que teño que pensar. É porque eu quero, por egoísmo meu, non teño nin interese no alcalde, nin siquiera estar aquí agora, aunque me gusta a política local que nunca peleei por outra. O voceiro de Iniciativa Cidadá sinala ademais que non é un tema novo para o alcalde, Xosé Ramón Romero, é algo no que el leva insistindo dende comezos do actual mandato. Por iso propiciou a súa investidura. Pois eu estou propiciando este pacto. Se teño que quedar eu fora, quedo. Pero que se faja unha maioría. Iso é o que busco eu. O goberno tripartito é viable, e outros sitios vense viable. Si, isto requiere unha cintura do alcalde importante, eso sí, puentes de diálogo, eficacia, equilibrar. E mesmo chega a dar prazos. Hombre, pois o prazo serían máis ou menos 15 días, 3 semanas. Se en 3 semanas non obtén resposta, non descarta marcharse e deixar a súa acta de concelleiro. O que veña a partir de aí xa non é cousa súa, afirma. O goberno de Boiro será responsable do que ocorra a partir de agora. Nin será o PP, nin será ICE Boiro, nin será BNG, nin será Boiro, non. Só é o goberno de Boiro. Porque é o único da comarca que non sendo a lista máis votada, porque as demais son todas máis votadas, os alcaldes veteranos da comarca fixeron un pacto coa oposición e iso que a súa lista é máis votada. Se dice o PSOE, Arian do PSOE, que a miña marcha é unha estrategia para que haxa moción de censura para darlle o goberno ao Partido Popular, e dixo, vos tendes aquí varios, hasta ahora os acordos máis importantes que tomaches foi co apoio do Partido Popular. Entón, sodes vos os traidores, non eu.